hispanofalantes e galegofalantes. Que non conoce a Carlos Candón, creo que todos estamos aquí conhecemos de sobradamente a Carlos Candón, ademais de profesor, lingua, literatura galega, portuguesa, e un activista da lingua, foi representante da mesa, ten diversos postos en diversos culturas, diversos postos en diversas administracións relacionados coa lengua, e ten títulos moi suxerentes sobre o galego e sobre tamén o castelán. Este é un novo título destes. Sempre, nunca nos deixa indiferentes, sempre nos fai, xa somente co título, que ten unha gran reflexión sobre a nosa aposta pola lingua non, e tamén sobre os presuicios que están instalados nesta sociedade sobre o uso da lingua, a nosa lingua. Cargáronse moi ben os que non queren que teñamos nin autonomía propia, nin autonomía como país. Entón, xa con isto vos deixo con Carlos, que vos vai a contar historias moito máis agradables e moito